posible que nos cruceiros se atopen as pegadas de antigas prácticas pagás? Os cruceiros son outro caso claro de cristianización de ritos anteriores, dos que se queixan sermóns como o de Correctione Rusticorum. Trátase do culto ás encrucilladas, como lugares limiais vencellados co máis alá. O bispo queixase de que se acendan candeas en pedras e en encrucilladas. Isto foi reconvertido nas velas que encendemos nos cruceiros como algo si ben visto polo cristianismo. As vulcanais eran celebradas polos romanos o 23 de agosto. O bispo utiliza a terminoloxía indíxena seguramente para referirse a algún tipo de culto galego que se celebraba nas mesmas datas. É probable que este fose cristianizado coa festa de San Bartolomé, que inda que sexa o 24 de agosto, os festexos comezan o día antes coa festa do Demo, na que se cree que o Demo é o único día que é capaz de soltarse das cadeas do santo, facer trasnadas e comezar a traer o clima invernal. Os cruces de camiños son metáforas das encrucilladas que atopamos na vida. Por iso recorremos a eles nos ritos curativos, nos ritos de morte. Tamén o ciclo do ano simboliza o ciclo da vida. Na primavera, a xuventude. No inverno, a vellez. Os galegos e as galegas do reino utilizaban estes simbolismos, igual que os seguimos a utilizar nos nosos días.